que hacer parkings concesionados, es decir, privatizados, son los concellos y socialistas los únicos que realmente loitan y pelean por la súa ciudadanía. Nos estamos aquí hoxe precisamente para reclamar, para facer que este aparcamento sexa gratuito, unha vez máis. E para iso vamos a elevar unha moción ao próximo pleno da Deputación Provincial, unha moción da que falará ahora o meu compañero Ignacio, que é o que leva esta moción. Nos queremos dicir a ciudadanía de Ourense que non importan as maniobras distractoras que temos ahora. Que máis nos importa a nos un presidente da Deputación Provincial que está ahora en Bruselas para falar de unhas aguas termais que non conhece? Que nos importa a nos unha concelleira que tamén está nese mesmo chiringuito que está ahora en Bruselas falando de aguas termais e nin siquera coida? Que nos importa isto cando verdadeiramente importante o que valora toda a provincia, o que valora toda a ciudadanía de Ourense é ter un lugar, polo menos, gratuito para poder, nin máis ni menos, que velar e estar ao lado dos seus familiares?